Ola, son César Lorenzo, director de Aire Editorial, e hoxe quero vos presentar a todos os que estades aí, do outro lado desta feira do libro virtual de Galicia, pois algúns dos títulos que fomos publicando durante o 2020. Sabedes ben que foi un ano moi complicado, un ano no que tivemos que adaptarnos a moitas cousas e moi rápido, e, entre outras cousas, tivemos que adaptarnos a falar así, a falar sen vernos, sen tocarnos, sen estar pertos uns dos outros. Nese sentido, para un editor é difícil porque non podes falar tanto cos autores como quixeras e, sobre todo, non podes ter contacto cos lectores. Así que agradezo a Flip que o ano máis nos achegue a xente pola que traballamos e pola que facemos o esforzo de producir libros incluso en tempos difíciles como estes da pandemia. Vou facer un resumo de algúns títulos que non pudestes ver no escaparate por diversas razóns e que considero que son moi interesantes para diversos tipos de lectores. En Aire sempre dicimos que intentamos fabricar un libro para cada lector ou para cada lector. E penso que este ano, que foi o ano da nosa consolidación, porque publicamos moitos títulos, estámoslo conseguindo, pouquinho a pouco. A ver que vos parece. O primeiro título que vos quero presentar é este, que é O Camiño de Nós, que é un libro que recolle as crónicas que Xavier Pardo Bedia publicou no Semanario Nosa Terra no ano 1926 nunha peregrinaxe que fixo xunto con varios galeguistas históricos, entre os que estaban Vicente Risco, Florentino Cuevillas ou Ramón Otero Pedrario. E o que fixemos foi unha edición bastante luxosa, con ilustracións de Isabel Seidel e fotografías de Xulio Gil, un pouquiño para acompañar neste percorrido que levou a aqueles galeguistas a través da provincia de Ourense cara a Santiago. Este camiño, que se chama O Camiño de Nós, aínda non está recoñecido oficialmente pola Xunta de Galicia dentro dos itinerarios xacobeos, pero pensamos que libros como este poden axudar a consolidar unha ruta que ten esa connotación histórica, ¿no? Porque foi a ruta que escolliu a xeración Nós para percorrer a antiga senda cara a Santiago, que naquele momento era bastante descoñecida. Este libro contou co patrocinio da Deputación de Ourense e tamén quero desde aquí agradecerlle pois que nos facilitara facer unha edición tan chula, tan potente, que ten, ademais, portada de Miguel Robledo. Dentro dos libros ilustrados, e dentro da xeración Nós, sabedes que no ano 2020 se cumpriu o primeiro centenario da revista Nós, quixemos publicar tamén este libro que xa estaba editado, pero nunha edición antiga, que recolle os 3 contos para crianzas de Vicente Risco. Neste caso, o que fixemos foi o texto, que foi revisado por Xulio Prado de Neira, que é o encargado de facer a edición deste libro, sumamos as ilustracións de Noemí López. Noemí ten un estilo moi clásico, moi do gusto dos lectores máis novos, que penso que pegaba moi ben, non? E, de feito, fixe un traballo magnífico, que podes ver, que sexa de unha maneira moi sucinta, que penso que conseguiu captar moi ben a atmosfera e o universo de Risco nestes contos que teñen un regusto moi tradicional inda que saíron da súa imaginación. Son 3 pequenas historias onde os ricos non son tan listos como os pobres, donde a xente do pobo pois consegue suplir con inteligencia as súas carencias e onde aquel que é máis cobizoso acaba perdendo todo. Un libro moi interesante para primeiros lectores. Quería vos ensinar tamén, estes vou vos ensinar así a pares. Estes son os 2 títulos que publicamos na colección de narrativa. Nós non temos, xa sabedes que non temos unha colección máis alá de 2 coleccións, que é a colección Finarrei, de poesía femenina, e a colección Clásicos Ilustrados. Pero sí que, cando facemos libros de narrativa, gustanos que haxa certa coherencia, tanto a nivel de deseño como a nivel de contidos. Neste caso, esa coherencia buscámola a través de, sabedes que as 2 capas son máis ou menos semellantes, e van nunha mesma liña, igualamos tamén os libros, nos gustanos variar porque nos aburrimos sempre dos mesmos formatos e gustanos cambiar os formatos, neste caso, pois apostamos por este formato un pouquinho máis vertical, e esa coherencia, neste caso, vai máis alá, porque son 2 textos de 2 autores que podemos considerar que non son pois daqueles autores que fan argumentos máis convencionais, non? Nós non temos nada en contra da novela popular, de feito publicamos moitas novelas populares con ánimo de ser moi vendidas, pero tamén queremos que brille a literatura. E a literatura ás veces non entende de cifras de vendas, entende máis de buscar novos camiños ou de procurar que a voz do autor estea presente e sexa protagonista. E penso que nestes 2 libros o conseguimos. Neste, que se chama Parte Queimada, Stalin and Robespierre,
de Manuel Veiga Taboada, o que se fai un percurso a través da literatura e da historia de como as revolucións francesa e rusa pois foron dous períodos moi emocionantes, moi estimulantes desde moitos puntos de vista, pero moi tráxicos, sobre todo para os propios revolucionarios. Veiga Taboada faise moitas preguntas a través das fontes históricas e, sobre todo, das fontes literarias de por que, tanto no caso francés como no caso ruso, estes mesmos revolucionarios acabaron matándose entre sí. É dicir, foron dúas experiencias, tanto a da Bastilla no 1789 como a de Moscova no 1917, que levantaron moitas esperanzas, cambiaron moitas cousas, hoxe non seríamos o que somos se non existisen a Revolución Francesa nin a Rusa, pero os propios protagonistas sufriron nas súas carnes pois a maior das crueldades, non? Houbo cantidad de asasinatos, policía política, prisión, exilio, etc. E un pouquiño Veiga Taboada percorre esas circunstancias e intenta analizar por que iso se produciu naquelas revolucións desde o punto de vista social máis avanzadas e por que isto non ocorre, por exemplo, pois, en movimentos como o nazismo, ¿no? ou incluso a Revolución Norteamericana. ¿No? Un libro moi interesante nesa fronteira entre a literatura e o ensaio que abre pois, unha nova vía para entendernos estes dous acontecementos que son universais e que está ben que de vez en cando teñan unha relectura desde o punto de vista galego, porque o galego non só serve a falar das cousas locais, senón que pode servir a falar de calquera cousa do universo, entre outras cousas, pois, dúas revolucións como estas. E este outro libro, Para toda a vida, de Eva Moreda, é o retorno de Eva Moreda ás letras galegas, estivo bastante tempo sen publicar nada en galego, é unha das escritoras que se consideran como das máis prometedoras, en que non é precisamente unha debutante, porque xa ten moita obra feita, e penso que neste libro demostra todo aquilo que xa fora depositando en obras anteriores. Penso que este libro é unha especie de culminación de todos os seus obxectivos literarios. Eva, neste libro, percorre a vida dunha emigrante de 30 e tantos anos que vive en Inglaterra e que, ao volver para a súa casa, pois recibe unha mala noticia e, por así dicilo, reformúlase todo o seu mundo, non? Pensa naquelas cousas que ela consideraba que eran para toda a vida e se realmente hoxe en día, na situación na que vivimos, pois teñen sentido, non? Desfilan temas como o cuidado da familia, como a maternidade, como o amor, o sexo, o traballo, a vocación. É dicir, Eva Moreda faise unha serie de preguntas. Desde o punto de vista sociolóxico, esta novela ten moita relevancia porque eu penso que lle dá voz a unha xeración, a xeración das persoas moi formadas, que iso que están hoxe entre os 30 e os 40 anos e que marcharon de Galicia a medias obrigados porque non había oportunidades laborais, pero a medias tamén ilusionados porque sair fora de Galicia lles permitiría atingir experiencias que de outra maneira sería imposible. Penso que esa xeración queda moi ben reflectida para toda a vida, pero tamén hai un potencial literario enorme, non? É dicir, o estilo que Eva Moreda manexa nesta novela é digno de encomio, porque reformúlase, por así dicilo, toda a lingua oral, reformúlase toda a maneira na que temos de expresar as cousas na palabra escrita, rompe moitas veces a lógica das frases, pero non con ánimo de experimentación vacuo, non simplemente por epatar ou por pensar que ela escribe mellor que ninguén, senón porque considera que iso é o que mellor lle cae o universo, este universo cotián, este universo de voces baixas, no que ela vai transmitindo pois todo o seu potencial literario. Penso que vai ser unha das novelas do ano. Está entre as finalistas do Premio Follas Novas do 2021. Tamén tivo o recoñecemento da crítica e a nivel de público, pois nós, que estamos a vendelo todos os días, vemos que pouco a pouco vai gañando lectores. E vaise consolidando a propia voz de Eva Moreda como unha das máis relevantes de Galicia neste momento. Inda que eu sexa editor de Aire, non me doe recoñecer o labor de outras editoriais e tamén quero agradecer que Morgante publicase outro libro de Eva Moreda neste mesmo momento, que se chama Rapazas de Polán, e que un pouquiño axuda a combinar un e outro libro, axudan a combinar pois os elementos da fortaleza literaria que ten Eva. É unha novela que vos recomendo vivamente. Xa para terminar, outro dos libros que publicamos, do cal tamén me sinto moi orgulloso como editor, é esta reedición de Xa vai o grifón no vento, de Alfredo Conde. Para min este libro era unha débeda pendente que tiña a cultura galega co propio autor e co seu propio pasado. Non? Ás veces en Galicia temos o costume de esquecernos
moi rápido das cousas que tiveron valía. Temos certa capacidade para destrozarnos, non? É dicir, somos un pouco cainitas. E quizáis este libro, non sabemos moi ben por qué, pois sufriu esas dores do tempo. Xavier Grifo Novento, no seu momento, foi unha novela moi premiada. De feito, recibiu, ademais do Premio Blanco Amor de novela longa, foi Premio Nacional de Literatura, Premio Vincent Cabur a mellor obra estranxeira publicada en Italia e Premio da Crítica Española. Mas, curiosamente, este libro estaba esgotado nas librerías. É dicir, a edición galega non se podía conseguir, a pesar de que foi publicado por Galaxia primeiro e despois por Xerais. E un libro que non ten 100 anos, é dicir, é un libro da época democrática e da época da autonomía. Nos considerábamos que este libro tiña que estar outra vez nas librerías. A última edición era anterior á reforma da ortografía de 2003, entón o que fixemos foi, xunto co propio Alfredo Conde, pois fixar, por así dicirlo, xa a edición definitiva, tanto a nivel ortográfico como a nivel estilístico. É dicir, o autor fixo os cambios que ele considerou, e na verdade, aquí entre nós, fixo moi poquinhos cambios, e consolidar, é dicir, traer ao século XXI unha obra cumio do século XX galego. Para os que non coñezades Xavier Grifo Novento, unha boa hora para lelo, porque é unha novela que a medias, novela histórica, novela de confesión, contanos as vidas paralelas de dous personaxes, un deles, un escritor que está un pouco sen ideas, esgotado, está dando unhas clases de literatura no sur de Francia, e por outra banda, hai a historia que se supón que é a que nace da súa pluma dun inquisidor que a finais do século XVI está en Galicia, pois un pouco non se saben para qué, porque a Inquisición en Galicia fixo bastante vista gorda. Eu penso que é a primeira vez que na literatura galega se falou desa Inquisición que, aínda que na teoría foi moi ríxida e moi cruel contra aqueles que estaban nas marxes, na práctica, pois tivo ese estilo galego portugués de dar un xeitiño ás cousas, non? De non buscar facer o mal, senón, pois, andar un poquinho nas beiras. Tampouco vos quero destripar a novela, pero un pouco serve para entendermos este carácter galego, non? Cando unha lei é inxusta, quizáis non nos rebelamos frontalmente, pero sí sabemos ir, pois, polas esquinas un pouquiño fluctuando e escapando desas cousas máis potentes. Eu penso que Alfredo Conde consegue unha estética perfecta, unha maravillosa literatura, pois contar esa experiencia. A parte do presente, lóxicamente, reflexiona máis sobre os propios problemas dun escritor en crise, etc. Pero penso que en xeral é unha obra que mantén a súa potencia, a pesar do tempo pasado. Queremos anunciar a conta deste libro que no 2021 publicaremos 2 novelas máis desta colección que se vai chamar Clásicos Rescatados, que o que vai intentar é iso, evitar que libros que consideramos que deben estar aí na biblioteca activa, nas librerías de Galicia, pois que non se perdan. Ainda un pouco cedo para adiantar vos os títulos, pero considero que vos van deleitar que esas 2 novelas novas estén outra vez nos andeis. Nada máis, moitísimas grazas pola atención, e espero que o ano que ven volvamos falar na FLIP e volvamos falar de vos bonitos libros. Unha aperta.